Quitamos hospitalaria como de costume. Hola, Maruxa, alégrome de verte. Hola, Maruxa, canto tempo? Sei que non falei claro. Algún de vos me pode explicar sando de que estades a facer por estes lares na véspera dunha data tan importante para mí? Pois a verdade é que... Se che digo con sinceridade... Estamos aquí de paso. Coñecémonos hai pouco e decidímonos a facer un cruceiro pola ría de Vigo. Cansos da primeira xornada, decidimos parar neste hotel... Sí, o hotel Villa Sabela. Falaronnos moi ben en agencia de viaxes e... Quixemos por a sorte.